A Asociación Musical Cultural Tirante, en colaboración coa Xunta de Galicia, poñen en marcha unha nova edición do Laboratorio da Imaxe, unhas xornadas celebradas en Barro para analizar a situación do territorio galego e as súas problemáticas. É un proxecto de investigación que afonda nas relacións co territorio que nos acolle, tamén reflexiona sobre a Galicia baleirada e fai unha reflexión sobre varias problemáticas que lle afectan, sobre todo a do despoboamento. As xornadas comezaron hoxe cunha mostra fotográfica que recolleu unha escolma de distintas actuacións de arquitectos na comunidade galega respetando o medio ambiente. O sábado terán lugar 3 obradoiros, un de fotografía, outro de arquitectura e outro de arte na natureza, e o domingo terá lugar outra mostra. Todos os eventos contarán con relatores contrastados. O obradoiro de fotografía o dirixirá José Chas, o de arte na natureza o dirixe o artista Alex Viador e o de arquitectura o dirixirei eu. E para rematar, o domingo pola mañá, pois vamos a ter a sorte de que o escultor Francisco Remiseiro nos vai a contar de primeira man, da súa boca, o seu proceso creativo e nos vai a mostrar as súas obras no seu taller e na súa galería. O obxectivo destas xornadas é transmitir aos participantes a importancia de tratar o medio ambiente con respeto. Pode ser un dos grandes compromisos colectivos que como xeración debemos asumir, transmitir ese patrimonio natural e prestar atención a que se use de xeito racional e con respeto. Eso que queremos, eso é un dos grandes obxectivos do Laboratorio da Paisaxe e interésanos moito ver como distintos profesionais con distintas miradas se achegan a esos conceptos da paisaxe, do territorio, da arquitectura, da fotografía e do resto de artes. Cumprindo con todas as normativas sanitarias, o laboratorio só puido ofertar 10 prazas que xa están esgotadas. Aínda así, as mostras tanto de hoxe como a do domingo poderán visitarse na contorna do Centro Cívico de Barro.